Que tal, Sandra? Bo día. Hola, bo día. Mira, eu quería unha casa con vistas ao mar, pero que non sexa moi cara. Vale, pois teño un perfecto. De 3 habitacións e un baño, cunhas vistas impresionantes. Teño que velo. Tens que velo, vamos alá. Imos aló. See what there is to see. Time is just a melody with all the people in the street walking fast as the Se eu compro ese piso, podo tomar o café no salón mirando para o mar. Sí, podes tomar o café con estas vistas. for now. So for now, I need this Desexando velo. break down. Oh, Que poden faer é tirar estos tabiques e así toda a luz e as vistas do mar entran na cociña. O sea, podes estar cociñando e vendo as vistas que hai no piso. Xa preparamos o café, xa mirando para o mar, camiñamos un pouquiño e para o balcón directos. E para o balcón directo xa non fai falta... Ou dende o salir sofá. ao balcón. Miramos desde o sofá ou desde a cociña todas as vistas. A xoia da coroa deste piso é o salón, porque ten unhas vistas Espectacular. espectaculares. Canto nos manexamos? O precio do metro. Máis ou menos sobre uns 1000 e pouco, dependendo tamén a propiedade, se ten vistas, se non ten. Son sobre uns 125 metros. Bueno, claro, o precio son 130.000, pero este piso noutras zonas o mellor costaría 200, 300... Aquí estamos moi preto do país veciño de Portugal. Comentabas que os portugueses veñen aquí a polas nosas gangas. Veñen aquí polas nosas gangas porque alá non teñen tantas. Entón acuden a Galicia a comprar propiedades, sobre todo con vistas ao mar. but I can't stop now. Dicías que hai unha reacción ben curiosa da xente cando ven a ver pisos como este. Si chegan e salen á terraza e amor a primeira vista, o sea, encantalle as vistas, chegan a emocionarse, pois encóntranse moi a gusto nesta vila e disfrutando destas vistas. Go